Bueno, bons días, boas tardes. Vamos con as noticias do hoxe, vale. Vamos a empezar dende a ONU. Empezamos pois cunha noticia que nos fala da epidemia do ébola, vale? Pois que se vai agravando, a Axencia da ONU notifica 900 casos sospeitosos e 200 mortes na República Dominicana do Congo. En resposta ao brote, as autoridades han prohibido visías funerarias con máis de 50 persoas, causando enoxo entre a poboación. ¿Qué pasa? ¿Qué? Vale, pois causando enoxo entre a poboación, o sea, enoxo e enfado. Nos últimos días, 2 centros de tratamento han sido incendiados na rexión. Según a Axencia, os ataques están vinculados a campañas de desinformación que circulan en redes. Eso ven sendo pois o principal, vale? Non vexo ninguna noticia máis destacada. De feito, son todas donte, vale? Pois non parece que hayan subido nada. Vale, despois nos vamos con Spanish Revolution, vale? E vamos a ver os vídeos que teñen aquí subidos. Esto no es solo una manifestación por la vivienda, es otra cosa. Es el arranque de un nuevo e imparable ciclo de lucha por la vivienda. Este 24 de mayo, decenas de miles de personas salieron en diferentes ciudades del estado para decir algo muy sencillo. No se puede vivir trabajando solo para pagar un techo. Pagando 650 euros nos dijeron que teníamos que irnos del piso o pagar 1.300 euros. Eso nos lleva a cambiarnos de barrio. El lema era claro: la vivienda nos cuesta la vida. Y no es una frase bonita, es una descripción. En Madrid, el alquiler ha subido más de un 50% en 5 años. El precio medio supera los 1.500 euros al mes. Hay gente dejando más del 70% de su salario en manos de un casero. Eso no es esfuerzo, eso es extracción, parasitismo y una declaración de guerra a la clase trabajadora. Más del 70% de mi salario. Tenemos 60 metros cuadrados rasguñando lo que podemos para pagar y llegar a fin de mes. Ya no hablamos solo de precios altos o de dificultad para emanciparse. Se señala directamente la dictadura del rentismo, la vivienda como negocio y la expulsión de vecinas y vecinos de sus barrios. No pedimos limosnas al mercado, lo acusamos directamente. Mientras tanto, la derecha señala a migrantes, ocupas o pensionistas para tapar al verdadero culpable. Un modelo que ha convertido la vivienda en negocio y la vida en deuda. La movilización seguirá hasta el 28 de junio. Porque cuando una generación entera entiende que vivir se ha convertido en un privilegio, la protesta deja de pedir permiso, empieza a organizarse. ¡Hace falta ya una huelga de alquiler! ¡Hace falta ya una huelga general! Bueno, desde aquí fan un reportaxe, unha visibilización pois desta loita contra o tema dos alquileres e das vivendas, vale? E nada, queda todo isto tamén. Obviamente, pois o que se precisa é empezar a facer cumprir a Constitución, cumprir con ese artigo que di que todos os españois teñen dereito a unha vivenda digna, e que obviamente é o Estado que ten que poñelo, vale? Durante anos de saqueo dentro das institucións por parte do bipartidismo, vemos precisamente como o bloqueo para tomar medidas contra políticas de vivendas é precisamente sempre o bipartidismo, tanto un como outro, ainda que queran ir pois un lobo con pelo de cordeiro e outro pois precisamente como lobo, porque dalle igual que sabe que as ovellas non van a entender pois o que está dicindo, vale? Porque entonces eso como principal, vale? Que fai falta? Pois unha remodelación, fai falta que a esquerda colla forza, fai falta pois que as institucións se remodelen dende dentro e reestructuralo todo por completo dende dentro, porque está claro que o modelo tal como nos vai, o modelo bipartidista, pois o que nos trae é precisamente isto, vale? Industrialización a gran escala, os cartos repartidos pois nuns pouquiños, vale? Nada de crear pois ese traballo local, nada de crear pois esa variedade, esa distribución do traballo donde pois se empezan a crear un montón de postos de traballo locais, cada un ten o seu pequeno negocio, vale? E dalle para vivir e precisamente pode traballar do que quera, etcétera, etcétera, vale? Unha serie de condicións que se foron perdendo a medida que se foi industrializando, vale? Ese foi o gran reemplazo, ese foi o gran engaño tamén, xa non só o gran engaño ven de pois habernos vendido todo isto durante tantos anos, vale? Habernos vendido pois
todas estas mentiras da política, que intentaran engañar, que intentaran utilizar a política como un medio lexítimo para saquear as institucións, vale? Este tipo de cousas, moitas outras máis, vale? Ou incluso esa gran mentira que ven da man, que é precisamente intentar colar por ideoloxía esa forma de facer política que non o é, precisamente intentar que eso sexa lexítimo, defendelo, etcétera, cando en realidade pois non é lexítimo para nada, vale? Pois dentro de todas esas mentiras, pois ven tamén ese gran reemplazo que deu paso á industrialización, vale? Esa reducción da capacidade de traballo dos negocios locais, precisamente por dar prioridade a esa economía industrial, vale? Esa era industrial que o que fai é precisamente pois tratar cada vez máis os seres humanos, vale, de man de obra como se fosen un número, como se fosen unha máquina traballando donde se lles paga o mínimo ao final de mes e ese mínimo apenas dá para pagar o alquiler e comer, vale? Esa é a realidade, ese é o gran reemplazo, o gran engaño, vale? Todo eso que podemos mirar sempre, vale? Porque obviamente forma parte da nosa reindustrialización, que ninguén está dicindo pois que obviamente teña que existir unha gran parte dela, pero sí, efectivamente a redistribución da clase obreira en postos de traballo creados por eles mismos, nos que eles mismos son autónomos, pois obviamente elimina unha gran parte, vale? A xente non vai a traballar precisamente para unha fábrica cobrando pois o mínimo, vale? Ter que estar loitando sempre por os seus dereitos cando poden montar o seu propio negocio porque ten facilidades, porque o propio goberno lle pon todas esas facilidades, e precisamente eso forma parte non é o que non se quere, vale? Cando escoitamos falar precisamente o actual presidente do goberno, tanto dende Europa como dende parte de Europa como dende parte de España, se mira sempre pois que sempre sigue favorecendo pois eses grandes capitais que o que fan é únicamente mascarar, vale, ensuciar pois a verdadeira economía, a realidade económica do país, vale? A realidade económica do país é que moi poucas veces hai unha solvencia económica dentro das familias vulnerables, e isto implica pois que todas estas familias teñan que estar obrigadas a ir a traballar, non plantexarse sequera pois ter un negocio propio, vale? Por lo tanto, isto vamos a falar tamén pois o próximo día, porque algo que, o domingo, que vamos a falar precisamente da vivenda, deste modelo de vivenda que tal, pareceme importante pois facer recalcalo, vale? Darnos conta pois en que mundo estamos vivindo. Este mundo non é posible se todo sigue igual, se seguimos sin involucrarnos en política, vale? Se seguimos sin involucrarnos pois nas cousas importantes. Vale, vamos co seguinte. Vale, agora vamos a ver unha crítica, pero vamos a seguir reflexionando tamén un pouco, vale? Porque dá de sí. Vamos a ver. Nos podemos ver, e levamos traballados aquí todos estes días, como, bueno, levamos mirando as eleccións, creo que dende as de... Creo que empecé co canal, dende as de Aragón aínda non, pero sí que miramos Castilla e León, e Andalucía. Vale, Andalucía, Castilla e León creo que miramos, vale? As de Aragón non, Extremadura tampouco, pero o resultado ven sendo o mesmo. Miramos sondeos tamén varias veces, sobre todo nas de Galicia, miramos como a realidade política neste país non cambia, pouco se pode cambiar, vale? Poucas cousas se poden cambiar cando non é así. Todo vai funcionar como ten que funcionar sempre e cando lle sigas o xogo pois a isto que fai xirar a roda, vale? Que non cambie pois o planteamento inicial. Cando se presenta un partido pois que tenta cambiar radicalmente a cousa, o propio sistema, vale? Precisamente hostigado e vapuleado polo propio sistema corrupto entre sí, pois ten unha serie de medios que o que tenden é a manchar a imaxen de todos estes, vale? Enchelos de barro e seguir o seu camiño para diante. Por lo tanto, sempre vai a ir ben, sempre
vai a ser ben recollido pois todo aquilo que consinta que siga funcionando o modelo tal como está, en vez de cambiar as cousas importantes, vale? Os que ao final van a ser un grupo moi reducido de persoas as que van a ter pois unha solvencia económica que lles permita vivir a súa vida, e esos van a ser pois como os iconos, vale? Os exemplos a seguir pois nesta gran sociedade, vale? Precisamente para poder lograr eses retos, vale? O que fai isto é simplemente que o sistema siga funcionando así, intentando vender de democracia pois esta desigualdade que existe, vale? En vez de dende as institucións cambialo todo, vale? Crear unha consciencia, unha inteligencia colectiva que nos permita tomar unha serie de decisións e abordar este tipo de cousas pouco a pouco a medida que se van dando, vale? E que, por suposto, pois as institucións sean unha representación da inteligencia colectiva do povo, vale? Que representen totalmente ese pensamento, esa inteligencia colectiva que representa pois ese pensamento da poboación. Se nós miramos os resultados económicos, o que podemos ver pois é unha marea fascista que cada vez vai avanzando máis, ou unha marea maleable, ignorante e inculta que se deixa manipular, que o que fai é precisamente pois dar a maioría de votos ao Partido Popular porque xa se cansou ou se tragou ese discurso que esparce a dereita e a extrema dereita contra o outro lado do bipartidismo, vale? Por lo tanto, unha das formas que ten este modelo bipartidista de funcionar é machacar o contrario, porque sabe que hai unha gran parte da poboación, a gran maioría, que non é que voten alternativamente, senón que van ou de un a outro, vale? Varían de un lado a outro, e o que fan é quitarlle todos esos votantes ao Partido Socialista e viceversa, vale? O Partido Socialista o PP o Partido Socialista. Por lo tanto, machácanse entre eles precisamente para xogar con esa variación de votos que son a gran maioría. Un dos resultados mellores que miramos nas últimas eleccións é precisamente, pois seguramente inspirado en este tipo de políticas, en este tipo de modelos que está representando Gabriel Rufián dende as institucións ou dende os espazos públicos, vale? No que precisamente fala de loitar contra o bipartidismo dende as propias autonomías, vale? Defendendo o noso dende partidos pois que poden defender o independentismo de cada zona, vale? Como aquí en Galicia o Bloque, como ali Esquerra Republicana, etcétera, etcétera, e como intentar entre todos pois conseguindo os votos en cada zona, porque aparte este tipo de partidos tende a ter moitísima máis forza nos concellos e a poder facer políticas moito mellores, moito máis dedicadas, xa que si ten ben atendidos estes concellos e non hai falta pois de persoal cualificado, vale? Senón todo o contrario. Hai moi boa xente, sobre todo moi boa xente, xente moi preparada, sobre todo xente moi preparada que pode mirar pola propia cultura de cada sitio sen deixar atrás nada e creando pois novos espacios e melloras, vale? Polo tanto, que mirábamos nos resultados é precisamente toda esa pérdida de votos que se iban dende o bipartidismo e que acababan pois nesas esquerdas que defenden esas autonomías, vale? Obviamente exceptuando ese escaño que ganou a máis Vox, pois que seguramente foi dende o PP ou o extremismo. Este tipo de cousas implican un cambio de inteligencia colectiva, vale? Toda esa xente despertou, por así decirlo, toda esa xente deuse conta pois de que o bipartidismo o único que facía era plantexar un cambio e obviamente podemos ver como eso plantexa un gran cambio, vale? Darlle toda esta forza a unha terceira a un partido que non é do bipartidismo e conseguir unha gran forza de esquerdas, aínda que sesa pois de variantes distintas ou de partidos distintos de distintas autonomías, é unha gran forza de esquerdas que todos podemos chegar a un acordo en común precisamente para que haya unha maioría de esquerdas no Congreso, vale? Ese ven sendo pois o principal, o grueso, o resumo de esa proposta. E parece que funciona, aínda que fai falta pois traballalo moito máis ese concepto, precisamente para que nos demos conta que as cousas poidan cambiarse de verdade, vale? Podemos mirar pois cando foi de Unidas Podemos, entrou como terceira forza de tal forma no que obrigou
creou un novo modelo político que precisamente algo que nos había dado que o de coalición, vale? Un goberno de coalición que teña como socios de gobernos a esa tercera forza mayoritaria que é precisamente onde nace Sumar, de toda esa, pois de todo esa propaganda mala que habían creado pois contra Unidas Podemos e que obviamente a esquerda deixouse enganar e deixou de darlle forza pois ao único partido que podía que tiña a capacidade para gañar forza naquel momento. Naceu precisamente para intentar revivir pois esa esperanza, vale? Obviamente a xente perde a paciencia porque gobernar co Partido Socialista implica manchar pois as siglas, todo eso de cara ao que a xente quere, vale? A xente non quere pois que ti vendas estamos facendo isto, estamos facendo aquelo, vale? O que quere son grandes titulares, pero grandes titulares de verdade, vale? Vai baixar pois un 15% o precio da compra, vai asumir pois os produtos de primeira necesidade o goberno unha gran parte de ese valor. Van a crear pois unha empresa pública de enerxía na que todos vamos a poder pois engancharnos e vai ser todo moitísimo máis tal e obviamente moitísimo máis barato e non vamos a depender todos dos grandes especuladores. O mesmo con supermercados, vale? Algo que a xente diga, mira, está me saindo todo moito máis barato, pode ter un nivel de vida no que eu mesmo podo dedicarme a outras cousas en vez de ter que dedicalo pois a pagar alquiler, a pagar a comida, a pagar a gasolina, etcétera, etcétera, vale? Unha serie de políticas que vayan precisamente ás persoas máis vulnerables e eso pareceme o que hai que ter en conta, vale? Ese é o obxectivo que temos que ter. O obxectivo principal non debemos olvidarnos, vivimos nun fascismo heredado, vale? Nun golpe de estado heredado, precisamente o que temos que facer se temos memoria democrática, vale? Precisamente creando memoria democrática e desfacéndonos pois de todo aquelo que nos que está aí legítimamente. Unha vez se consiga esa inteligencia colectiva tan grande, vale? Da que se intenta presumir moitas veces, pero que vemos que a realidade é outra, básase precisamente en non olvidarnos de que hai que ir a por unha república, vale? Xa non solo porque nos vai a beneficiar a nós, senón para honrar a memoria de todas esas persoas que siguen en cunetas, vale? Obviamente este é un país, a realidade de agora está levantada dende o fascismo e dende a oligarquía, vale? Duns poucos. Esta é a realidade do mundo, a oligarquía mundial, os grandes empresarios teñen moitas veces moita máis forza que os demais, vale? Hai unha separación de poderes moi importante que fai o goberno de cara aos grandes empresarios e o que non pode pasar pois é precisamente o que está pasando, vale? Pois que os grandes empresarios marquen o ritmo, que o goberno lle siga o xogo precisamente por ter medo a unha economía, vale? Cando un goberno, un pobo, unha nación invirte na súa xente da maneira na que estamos falando, vale? Na creación de negocios locais, precisamente na que a xente poida desarrollar pois unha serie de proxectos propios, unha serie de proxectos de traballos nos que desenvolverse independientemente da industrialización destas grandes empresas que acaban acaparando a gran maior parte dos empleos da cidadanía, se crea unha riqueza, unha capacidade económica moitísimo maior e o que fai é crear unha economía que non se tambalea, vale? Que non depende pois de que si do petróleo, que non depende de si non sei que, senón que ten unha serie de produtos que non inflan, vale? O grosso desa economía, vale? Porque cando un destes 4 ou 5 produtos que compoñen este gran inflación, este inflao da economía se desploma, o que fai é desplomar os outros por o seu camiño porque prácticamente dependen uns doutros, vale? Nós cando creamos pois unha dependencia económica de varios produtos que se poden mover interna e externamente precisamente pois co traballo de todos estes negocios locais, de todo apoiándonos apoiando dende as institucións o que creamos é unha economía moitísimo máis forte. O que facemos é que aos cartos, a gran maioría dos cartos estén nas persoas, se estén movendo porque se está comerciando con eles, vale?
e se crea moita riqueza nese sitio. Xa non só sobrarían postos de traballo, xa non é sobrar, senón que cada un pois tería unha gran posibilidade de poder desenvolver o seu negocio. Eso crea unha riqueza e crea unha economía moi estable da que sí que se pode presumir sen ter que falar pois dunha industrialización que a verdade dá vergoña vendo sobre todo como deixa este mundo, vale? Precisamente pois traballar nunha serie de políticas que eliminen todas estas violencias, e unha das violencias pois xa non é a contaminación que a propia industrialización xenera, vale? Que é o principal problema para o planeta, esa produción en masa, sen ter en conta o planeta polo medio, vale? A adquisición dos materiais necesarios, vale? Pois como o coltan, etcétera, etcétera, o cacao e todos estes produtos pois que podan devastar, vale? Os ecosistemas, e que obviamente pois é unha barbaridade, non se pode consentir. Pois hai unha serie de políticas que collendo cabeza e que cando se eleva ás institucións ou un partido que represente que sea a representación dunha gran inteligencia colectiva, pois obviamente se miran unha serie de cambios que ahora mismo non hai, vale? Ese é precisamente os indicativos. Sempre vai haber, cando hai alguén gobernando mal, pois unha serie de indicativos, vale? Aí vai haber pois como uns factores que nos van a indicar pois que obviamente as cousas non van tan ben como eles queren dicir, e iso é precisamente o que nos está pasando co bipartidismo. Bueno, xa non quero falar do bipartidismo como tal, senón do Partido Socialista, vale? Porque moita xente pensa que é unha opción porque intentan vender de que van de clase obreira, pero de defender a clase obreira, pero en realidade o que van é de defender o patrón para que a clase obreira pois sempre teña pois un traballo e sempre sexa dependente, sempre sexa un escravo desa sociedade, vale? ¿Alguna vez te has preguntado por qué los bancos son cada vez más incómodos? Pues son el ejemplo perfecto de la llamada arquitectura hostil, un reflejo de una sociedad que se niega a abordar de manera seria el problema de la pobreza y que prefiere ocultar y castigar a resolver. La arquitectura hostil imposibilita el descanso en la calle de las personas que no tienen hogar. Es una manera despreciable de castigarlas, de revictimizarlas por haber sido empobrecidas, por ser piezas defectuosas del engranaje de la máquina neoliberal. Es una práctica de diseño urbano que utiliza elementos físicos en el espacio público para impedir que las personas descansen o permanezcan en ciertas áreas. Suele camuflarse como estética contemporánea o mantenimiento, pero sus objetivos son claros. Bancos divididos, superficies inclinadas, pinchos o tachuelas, ergonomía incómoda, aspersores de agua... Todo vale para ocultar los problemas de exclusión social y aporofobia sin ofrecer soluciones habitacionales reales. Una práctica que vulnera los derechos humanos y criminaliza la pobreza, y que pone de manifiesto una verdad incómoda, que somos una sociedad superficial y egoísta. Pero además de esconder y criminalizar la pobreza, con esta arquitectura hostil también manipulamos nuestra percepción de la realidad y nos negamos el derecho a tener un espacio público accesible y habitado. Nos negamos a nosotros mismos la oportunidad de crear una comunidad más fuerte y unida. Nos negamos poco a poco los espacios públicos claves en una democracia. Porque la arquitectura no es solo una cuestión de estética, es un reflejo de nuestra sociedad. Y por eso debemos repensarla. Vale, isto que nos mostra, bueno, pois que o propio sistema económico, as propias institucións están gobernadas, vale, por certas persoas, pois que lonxe de saber apreciar os seus erros, corrixilos, o que fan é seguir pa'lante, seguir pa diante, vale, con todo isto, incluso pois todas esas persoas que son víctimas do propio sistema económico, o que fai imposibilitarles incluso o propio descanso na calle, vale? Isto é algo moi grave. Obviamente, pois hai que poñer a disposición de todas as persoas pois unha vivenda digna. O que non é normal pois xa é que hai a xente na calle. Isto debería presentar pois unha alerta rosa en como se está xestionando todo o tema da vivenda aquí dentro das institucións. Pero non só eso, senón que aínda por riba se asume que vai haber xente na calle e precisamente se crea unha arquitectura para evitar que se descanse como se ten que descansar, vale? Isto é unha barbaridade, isto é como se siguéramos ou siguésemos pois cun látigo detrás, vale? Independientemente de como este
unha persoa, vale? Hai unha serie de políticas pois que obviamente hai que ter cabeza para defender, vale? E o que non é normal pois é que tipo de mente pensante, que tipo de mente consinte este tipo de arquitectura, vale? Este tipo de arquitectura que non está pensado para isto. Pois obviamente se hai unha persoa pois que está vulnerable, que está na calle, que non pode seguir ou que non, incluso mentalmente pode ter algún problema, vale? Que imposibilite pois unha sana conducta social e con isto pois unha sana conducta laboral tamén, vale? Pero lonxe de discriminalos e apartalos da sociedade, o que hai que facer pois é precisamente pois insertalos socialmente, vale? Darlles unha calidade de vida precisamente dándolles unha vivenda para poder vivir dignamente, pois cambia moito a realidade de ter que estar vivindo na calle como está vivindo moitísima xente. Pero que eso non é culpa de o único que ten culpa aí é precisamente o goberno por non ter unha serie de medidas que poidan ter en conta todo isto, vale? Non é a xente a que ten que asumilo directamente, senón que o que hai que facer é eliminar esta violencia mediante as políticas, vale? Nós non vamos personalmente a poñer diñeiro, por exemplo, a coller e falar pois con todas as asociacións de veciños de Galicia e que todos poñan uns cartos para comprar vivenda social ou alquilar vivenda social o mes e meter aí pois a toda a xente. Non, isto obviamente asúmese que o que ten que facelo é precisamente o goberno, de eso se trata, vale? Para eso se crea unha nación, para eso se crea unha constitución que baixo esa constitución, esa nación, a constitución o que dicta son as normas de convivencia e as normas básicas que defende esta nación como tal. O que non pode ser é que veñamos a representar pois un país, unha nación que despois obviamente collamos isto sí, isto non, isto sí porque me convén, isto tamén, isto aquí non, etcétera, etcétera, vale? Escoller pois o que nos dá gana, non, hai que cumplilo todo e obviamente eliminar as violencias pouco a pouco, vale? Se se poider. E todo isto se fai pois coa involucración da xente coa política. Non estamos falando xa dun partido en concreto, senón pois obviamente que cada un se especialice, se informe, se eduque no que na política, vale? Que obviamente escolla pois toda esa gran variedade de partidos políticos de esquerdas que poden mellorar pois a calidade de vida da xente do gran conxunto da nación, vale? E obviamente pois hai un gran abanico, xa sexa pois partidos como Bloque, como Esquerra, partidos dende as autonomías, como despois dende o central, vale? E tamén hai pois un par de partidos que tal, ninguén está dicindo, e obviamente partidos que non coñeceremos ningún, e que obviamente pois teñen unha serie de políticas e que obviamente se non nos informamos, se non nos preocupamos por leer, nunca vamos a saber pois que nos convén moito máis que o noso voto vaya para facer forza neste partido que o noso voto vaya para facer forza pois nun partido que intenta vender pois que é a opción menos mala, vale? Porque ao final vai ser mala, pero é a menos mala. E eso é o que che queren vender. Eu acórdome das últimas eleccións generais aquí en Galicia, o PP estaba Feijóo, presentouse Feijóo, e a carta que a mí me chegou a casa dicía: é mellor malo conocido que bo por conocer. Isto é unha barbaridade, isto estamos asumindo que todos saben pois todo o que ten por detrás toda esta xente, pero que lle dá igual e van seguindo votando precisamente por ignorancia, vale? Independientemente pois do que poida facer. E isto é corrupción, vale? A separación de poderes é clara, vale? A separación de poderes é clara precisamente para evitar esta corrupción. O que se ten esta separación de poderes, o goberno, os propios partidos políticos que están gobernando teñen unha serie de limitacións impostas, o sea, teñen unha serie de poderes, pero esos poderes os limitan e crean esa forza, crean esa separación de poderes e esa igualdade precisamente pois coas urnas, vale? Coa votación, que non poda ser pois é que existan unha serie de partidos políticos, unha serie de campañas precisamente para seguir mantendo a xente ignorante, vale? Que non se involucre co que se ten que involucrar, precisamente porque a inteligencia colectiva dá moito medo e pode cambiar as cousas tal como están sendo, vale? E, por suposto, desenmascarar pois todos estes mangantes, vale? Que están aí. E creo que eso é algo que hai que ter en conta, vale? Que estas cousas, precisamente esta separación de poderes está dada aquí por algo, vale? Por algo é tan xusta, está tamén a democracia precisamente porque se hai unha inteligencia
colectiva obviamente non se permiten dende as urnas que pase todo o que está pasando. Precisamente que pase todo o que está pasando, que estemos na situación que estemos, o único que significa é que a sociedade, a gran maioría das sociedades sigue ignorantes, sigue sen querer recoñecer os seus erros e, por suposto, sigue sen querer informarse sobre o que é a política. E, por suposto, moitísima xente sigue exercendo violencia defendendo lemas que só levan a violencia, como pode ser, pois, todos estes que salen impulsados, vale, salen impulsados por discursos de odio. Paréceme que é o que hai que ter en conta, vale? Non se trata solo de... Vale, vamos a seguir mirando os vídeos que teñen no perfil del mundo. Era la cima del mundo, un símbolo de superación y grandeza humana, pero era todo mentira. Una narrativa capitalista que ha convertido al Everest en un vertedero de lujo. Botellas de oxígeno abandonadas, tiendas rotas, plásticos, mierda congelada por todos lados y colas kilométricas para llegar a la cima, como si fueran las rebajas, pero a 8.000 metros de altura. ¿Y quién ha convertido la montaña más alta del planeta en un destino turístico de masas y un estercolero? Desde luego no fueron los pueblos originarios de la región, ni los sherpas que se juegan la vida limpiando lo que otros dejan, fueron los ricos del mundo. Gente con dinero suficiente para pagar 70.000 euros por una foto en la cima del planeta, pero incapaz de hacerse cargo de la mierda que dejan detrás, porque el planeta les importa lo mismo que eso que dejan atrás. Solo les importa la foto, poder decir que su vida vale la pena porque cumplieron uno de los retos que más likes da. Quieren impresionar y dar sentido a su triste existencia, y lo hacen a costa de lo que sea. El Everest no es una excepción, es un resumen del mundo, y si no somos capaces de poner límites al dinero ni siquiera en el techo del planeta, no los pondremos en ningún sitio, nunca. Cómete a los ricos. Bueno, un vídeo que nos mostra a realidade esa realidade totalmente absorta na que vive pois a gran parte da sociedade, vale? Sobre todo no primer mundo, como eles pois non teñen a serie de desigualdades no seu país que teñen a gran maior o sur global, por exemplo, que aínda por riba están racializados e ese é o gran motivo polo cual existe toda esa desigualdade, pois non se involucran coas loitas, con este tipo de loitas, vale? Parecelle pois que non merece sequera a pena involucrarse neste tipo de cousas. E obviamente, pois, creo que o que hai que ter en conta, vale? O que hai que ter en conta son é que hai que involucrarse, aquí estamos cansados de dicilo, e que precisamente ese camiño hacia a felicidade pasa precisamente por involucrarse, eliminar todas estas violencias e saber, vale, por dentro, independentemente do que che diga a xente, pois que obviamente as cousas estás facendo as ben porque non estás traballando, non estás poñendo esforzo algún en facerlle dano a ninguén, senón todo o contrario, vale? Senón que estás facendo porque cada vez haya máis xente que viva en desigualdade, que viva en situación de pobreza, que sexan menos difíciles as cousas, pero tanto para eles como para todos a vez, vale? Non pode ser pois que obviamente bueno, pois que non se faga todo como de forma igualitaria. Por eso que as cousas hai que facelas con cabeza, precisamente por eso pois é que implica un cambio real de todas estas cousas, é casi obrigatorio e vai casi da man pois dunha creación dunha inteligencia colectiva, vale? Unha inteligencia colectiva que non existe, que precisamente unha vez empezamos a creala, unha vez empezamos pois a despertar esa gran parte da sociedade, pois non se volve a volver a dormir, senón que actúa, vale? Actúa, cambia as cousas, sin duda, pois un dos maiores logros que poderíamos ver na nosa época, pois é precisamente ese despertar, vale, desa inteligencia colectiva e que cambie por completo o rumbo que está levando todo, vale, dende a política. Pois dende a política podemos ver que se pode abarcar absolutamente todo. Eu traballo este concepto tamén, traballamos este concepto no libro, e obviamente é algo que sempre se vai poder cambiar dende a política e que é precisamente pro que está creada, vale? O que non pode ser é que intentemos desarrollar medios para poder cambiar as cousas de forma de que non teñamos que ter en conta a política, cando obviamente se non cambiamos a política sempre vai ser algo que vai estar xogando na nosa contra, vale? Nós podemos salir a manifestarnos e facer unha folga xeral, pero por exemplo o
o goberno controla a policía e a policía pois vai leva a porra fora da funda cando se presenta nunha manifestación, vale? Esa é a realidade dos antidisturbios. Por lo tanto, ese tipo de cousas cambianse dende as institucións, dende as leis e dende os dereitos pois que teñen os cidadáns e obviamente pois o respeto que teñen que presentar pois este tipo de asentes de seguridade do Estado, vale? Por poñer un exemplo, o sea, as cousas cambianse desde nada, pois o vídeo que mostra é precisamente esa desinvolucración, vale? Precisamente cando chegan a certo punto, o que miro moito, pois sondeando redes, mirando distintos creadores de contido, o que podemos mirar é que chegado a certo punto, independientemente de que se involucren en cuestións sociais, vale? Aínda que a súa cuestión social na que se involucran pois sexa nimia ou simplemente aportar fondos, etcétera, etcétera, si que non é unha involucración diaria, non é unha loita, non é unha militancia, pois eles pensan que están aí colocados por algún tipo de vale, isto é, creo que o principal lastre da nosa época, pensar que todo o que nos conseguimos pois non é fruto dos nosos actos, senón que está colocado aí como unha especie de plan maior, etcétera, etcétera, cando a realidade non é así, vale? O que mostra isto, xa o falamos no capítulo de Mostrando a Religión, é que os únicos que son responsables dos seus actos é cada un, vale? Non hai ninguén que vaya a facer responsable a outro. Por lo tanto, non é unha proba divina, non é un tal, simplemente unha consecuencia, vale? Unha consecuencia pois dunha sucesión de actos, pois dunha educación recibida hasta certo punto, unha violencia exercida contra certa persoa, etcétera, etcétera. Todo eso ten nombre propio, ten consecuencias, teñen pois represalias para toda esa xente pois que infrinxe a lei, vale? Eso é o principal. Non deixar recaer toda esta responsabilidade, non deixar recaer pois nalgún, deixar de transformar a nosa realidade como se houvese un plan maior, cando o que temos que asumir é precisamente como se mira dende lonxe e se estivésemos, por exemplo, pois nunha das galaxias moitísimo maiores, vale? Moitísimo máis amplias, con un concentrado de estrelas moitísimo máis grande, pois que ridiculice o tamaño da Vía Láctea. O que hai que darse conta é como nos miraríamos nós de cara a todo eso, vale? Porque imaginémonos, pois no noso, é algo que traballamos como concepto tamén, se na nosa galaxia pois mínimo existimos nós como vida e inteligente nun planeta, xa dende o propio centro da nosa galaxia apenas se nos podería ver, o tempo que tardaría en chegar a luz nosa ao centro da galaxia son anos luz. Imaginémonos pois dende unha que probablemente teña máis probabilidades de que exista vida aí, vale? Por lo tanto, hai que ser conscientes co que somos, vale? Somos unha motiña de polvo. Obviamente é moi raro, pois a nós parecenos moi distinto, porque para nós todo o que nos acontece é moi importante, é a nosa vida propia, e de feito o que nos miramos é precisamente eso, vale? Para nós todo ten sentido, nós todo intentamos buscarlle un significado, pero o que hai que facer aquí é darse conta de que só somos un máis nunha cadena reproductiva, nunha cadena xeneracional, vale? Que isto ven un e despois ven outro, pois como sistema evolutivo, supoño, como un método de defensa, porque como non é posible facernos lonxevos o corpo, o ser humano como tal, pois o que fai para perdurar, para persistir, para sobrevivir, é precisamente pois ese apareamento, esa creación de vida, vale? Da propia raza como tal. E ser conscientes de que isto é fruto da aleatoriedade e que é fruto pois dunha serie de coincidencias que se deron, dun desarrollo evolutivo, e que non hai, o sea, que nos pensamos, pois se nós o que vamos a facer é precisamente pensar que o noso, que é moi importante, pois o que nos estamos facendo, o que hai alguén mirando, ou que forma parte dun plan, que eu estou aquí, etcétera, etcétera, en vez de pois obviamente buscar os responsables directos de todo o mal que nos acontece, asumilo, vale, e darnos conta pois que é tan locura eso como pensar que precisamente pois o asteroide que trouxo
un microbio que despois evolucionou a non sei que, pero que despois fusionouse con outro que viu tamén outro asteroide e acabou dando a vida de esa molécula que ao final acabou sendo ser humano, pois que eso tamén era un mensaxe divino. Esa célula tamén podía haber pensado pois que había un algo detrás, cando en realidade simplemente é pois un desarrollo, vale? Un desarrollo evolutivo, un fruto da coincidencia e da adaptabilidade, vale? Unha frase de Albert Einstein tamén era que unha gran parte da inteligencia implicaba saber adaptarse aos cambios, vale? Non quedarse sempre como está a política, vale? Que non sabe adaptarse pois aos cambios generacionais, non sabe adaptarse pois aos problemas que veñen e todo. Vale, vamos a seguir co seguinte vídeo, porque senón enredamos e ao final estamos falando sobre falao, vale? O tema da política, o sea, o tema da religión, pois está todo moi ben tratado. De feito, estou moi orgulloso dese capítulo. Creo que non deixa ningún espacio en blanco e prácticamente ven a demostrar que non existe pois ninguna deidade, vale? Que obviamente o propio universo está creado e podemos ver esa aleatoriedade, incluso esa distancia, vale? Que nos é imposible de imaginarnos cruzando a día de hoxe, porque obviamente se tarda máis en chegar á estrela máis cercana do que tarda a propia vida da longevidade que ten o ser humano, vale? Por lo tanto, eso é o que hai que pensar, o que hai que ter en conta. É que bueno, está todo ben explicado, vale? Obviamente non hai espazos en blanco. Pero por suposto, claro, unha das cousas, vale, que ten pois o autoengañarse, o querer levar sempre a razón, vale? Vivir neste mundo de eu quero ensinar pero non quero aprender, implica que todo o que refute toda esa teoría, toda esa idea, todo ese concepto, vale? O sea, toda ese discurso que intente defender pois a outra persoa, o que nos mostra é que perdeu a capacidade de aprendizaxe, vale? Non é simplemente pois que el non o acepte, ou que el pense que é opinión, senón que cando está demostrado, cando hai probas, cando está totalmente refutado, xa non se trata de opinión, se trata de realidade, vale? Cando hai unha realidade, ou cando se trata de realidade, sobre todo eu que sou fiel defensor da verdade absoluta, vale? De que hai unha verdade para todo, precisamente esa é a realidade, a verdade pois que fai que as cousas sean como sexan, vale? É precisamente eso que hai que ter en conta, vale? Que aínda que lle estemos argumentando todo o posible a xente que, por exemplo, vota o PP, esa xente, se non quere aprender, pois vai seguindo votar o PP e non te vai escoitar, simplemente non vai argumentar. O que vai facer é pasar de todo, non te vai facer caso, vai seguir coa súa vida e seguindo exercendo a violencia, seguindo pois nese estado de ignorancia constante, vale? De impunidade. Obviamente, pois non se vai poder chegar a ninguén, non se vai poder xa non é convencer, senón obviamente hacer ver a realidade, vale? Canciones, por tweets y por señalar al poder. Y ahora algunos piden clemencia. ¿Clemencia? No. El problema no es que hayan sido poco compasivos, el problema es que nunca debieron encerrarlo. Porque a Pablo Hasél no hay que perdonarle nada. A ver si encima voy a ser yo el culpable de que el rey dilapide dinero público yéndose de caza por África, o que a sus amantes se compre su silencio con dinero público. Yo no soy el culpable de eso, yo me limito a contarlo como lo han hecho tantísimos medios. No hace falta compartir cada letra, no hace falta que te guste su música. La cuestión es mucho más simple y mucho más peligrosa. Si un Estado puede encarcelar a un artista por lo que escribe, entonces la libertad de expresión deja de ser un derecho. Porque mientras Hasél entraba en prisión por cantar que los Borbones son unos ladrones, la monarquía seguía blindada. El emérito seguía protegido. Porque en este país se ha protegido más el honor de una institución podrida que la libertad de quien denunció sus abusos. Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Y eso retrata perfectamente el modelo de democracia que tenemos. La cárcel de Pablo Hasél no fue un accidente, fue un mensaje, una advertencia para toda una generación. Por eso no necesitamos clemencia, necesitamos reparación, necesitamos derogar leyes mordaza, necesitamos acabar con delitos diseñados para blindar coronas y perseguir disidencias. Y necesitamos recordar algo muy simple. Un país que encarcela canciones mientras protege privilegios no tiene un problema con el rap, tiene un problema con su propio pueblo.
Bueno, esto foi un escándalo de hai anos, vale, pero que obviamente representa todo eso que nos queren dicir, vale, como dende as institucións pois intentan mostrar esa forma de ser, de decir pois que non teñen nada que facer non temos nada que facer contra a monarquía, e a liberdade que teñen de encarcelar a alguén por decir algo pois que 50.000 persoas pois o dixeron tamén. Esta persoa sigue ilegalmente dunha forma injusta na cárcel, por moito que argumente non o van a escoitar dentro das institucións, porque obviamente está a man de quen está por detrás pois manexando todo isto, vale? Ese é o principal problema, e polo que precisamente pois está levando non vai haber ninguén pois que pida xustiza dende o que revise o seu caso, etcétera, etcétera, vale? Simplemente foi un caso dun cantante, vale, dicindo pois unha realidade que pensamos moitísima xente, e o condenaron a él, vale? O condenaron a él pois moitas veces para dar exemplo, vale? Para dar exemplo do que pode pasar, do que pode facer pois a monarquía, do poder que ten, etcétera, etcétera. Pero que esa é a realidade. E nada, vamos a ver o seguinte vídeo. E precisamente hai que facer moitísimo máis énfasis na loita que hai que ter, vale, na consciencia que hai que ter a hora de saber por que estamos loitando, vale? Que obviamente non ten sentido seguir deixando as cousas como están sen saber a donde vamos, vale? Temos un montón de obxectivos principais a hora de eliminar a violencia, pero por suposto loitar por unha república debería ser unha desas misións principais, vale? Porque cambian realmente a realidade e a vida de moitísima xente. Eso podemos miralo pois solo mirando para atrás e mirando como funcionaba a república antes do golpe de estado, ¿vale? ¿Sabes qué tienen en común los franceses y los indios? Pues que están pasando mucho... ¿Sabes qué tienen en común los franceses y los indios? Pues que están pasando mucho más calor de lo normal por estas fechas. En Francia, la inusual y preocupante ola de calor que azota a media Europa hizo que algunos trenes tuvieran que pararse para que los pasajeros salieran a respirar. Las temperaturas en el sur y centro son mucho más altas de lo que deberían a estas alturas del año, con récords de temperatura históricos de todo tipo en multitud de localizaciones, desde Bristol a Oviedo. Y detrás de las cifras hay consecuencias concretas. Cultivos escaldados en plena fase de crecimiento, mortalidad aumentada en aves, estrés hídrico brutal para las plantaciones jóvenes o ecosistemas enteros sometidos a una violencia térmica totalmente fuera de temporada. No es solo calor, es un desastre ecológico de proporciones tan grandes que muchos no pueden ni comprender. En India, el calor es tan brutal que están enfriando los transformadores eléctricos con ventiladores y agua. Hace tanto calor que muchos aires acondicionados han dejado de funcionar. El suministro también peligra, pero eso no es para nada lo peor. Las temperaturas han llegado al límite de supervivencia humana, y no es una exageración. Gran parte del país tendrá una sensación térmica por encima de 50 grados Celsius. Algunos puntos llegando incluso a los 55, lo que significa también que llegará a 33 grados del bulbo húmedo. Por encima de 35 grados del bulbo húmedo, cuando la humedad está saturada y la temperatura del aire por encima de 35, ningún ser humano sobrevive más de 2 horas. Ancianos y bebés tienen unos 30 minutos antes de entrar en colapso térmico. La India es un buen ejemplo de una nación al borde de una catástrofe, y estamos hablando del país más poblado del mundo, con casi 1.500 millones de personas. Con un aumento en la media de la temperatura mundial de 3 grados Celsius, algo que podría suceder en 2050, esta región alcanzará el bulbo húmedo letal varias veces. Eso se traduce en muertes, sufrimiento y la migración de millones de personas en las próximas décadas. ¿Y estamos haciendo algo para evitar este escenario? No, para nada. Todo lo contrario, estamos acelerando el proceso y dejando a las regiones más expuestas totalmente abandonadas. Deberíamos estar centrando todos nuestros esfuerzos en aplicar soluciones, en buscar adaptaciones climáticas profundas, y sin embargo, estamos quemando pozos petrolíferos y bombardeando a población civil. Estamos saboteando nuestra propia supervivencia. Estamos en manos de un sistema ecocida y genocida que solo busca el beneficio económico de unos pocos a corto plazo. Por eso es más urgente que nunca repensar el sistema en que vivimos. Es ahora o nunca. Moita xente quere quitarlle
moita forza, vale, a este discurso. Moita xente quere non centrarse no importante, na importancia que ten precisamente involucrarse coa política ou co cambio climático, vale, pero a realidade é a que estamos a mirar. É un cambio climático real, son unhas políticas moi graves, vale, obviamente o que temos que facer é darnos conta de que eu isto xa empezo así este capítulo do meu libro, creo que tamén empezo así o capítulo de aquí, vale, sobre cambio climático, que o volveremos a repasar, porque sobre cambio climático hai 50.000 moitísima información, vale, que certifican e que nos din pois que hai que actuar xa, vale. Estamos nun punto de non retorno, vale, probablemente o dano causado xa hasta ahora no clima do planeta, precisamente por este modelo económico que non prioriza o bienestar do entorno, o que fai é destruílo por completo, vale, destruir por completo o planeta. E, por lo tanto, isto está plantexando unha realidade moi grave, que é precisamente que estamos nun punto de non retorno, vale. Non vai haber unha volta atrás, non vai haber unha solución para moito do dano que estamos causando, vale. Por moito que lle queiran quitar forza. Despois, países como por exemplo Estados Unidos, que son sobre todo os pioneiros desta época industrial, vale, deste modelo político industrial que non respeta para nada o medio ambiente, o que fan é negalo por completo, vale, pero porque non lles interesa, porque siguen priorizando os cartos ao bienestar do planeta. Por lo tanto, é unha realidade, os científicos están cansados de dicilo, hai que tomar unha serie de medidas, e o que nos demostra o sistema industrial, o sistema productivo, é que o planeta non está preparado para este método. Xa se demostraba pois coa desigualdade que xeneraba este método político, este modelo económico, antes de demostrar pois que tampouco o propio planeta está preparado para poder sostelo, e que é un erro, vale, é un sistema fallido de económico, que o único que fai é priorizar pois o bienestar de uns poucos por riba de tal, e todo isto por deixar durante anos pois a política en mans de xente pois que non lle importa absolutamente nada, que non se centraban en eliminar as violencias, senón que se centraban pois en obxectivos totalmente ficticios, creados por conflictos tamén ficticios, creados entre eles, entre países, vale? E obviamente isto ten unha serie de consecuencias, que é destruir a realidade propia a costa de crear unha ficción, vale? O propio diñeiro é unha ficción, e todo o sistema económico está creado en torno a ese valor ficticio que lle damos os cartos, vale? E deixamos pois que eso goberne as nosas vidas, o noso estilo de vida. Este vídeo é moi completo, este vídeo é moi importante, é moi... Bueno, pois seguimos, vale, coas noticias, vamos coa prensa nacional. O xuez Calama pospón a declaración de Zapateiro e espera que dure 2 días. Oro venezolán alerta sobre o financeiro vinculado ao caso Lezo, o orixen da investigación a Zapateiro. O sumario atribúe ás fillas do presidente un posto clave na red. Summerwind desmente ao DEF e advirte o xuez non son unha empresa da trama alquila avións a Plus Ultra. Bueno, pois siguen co tema do PSOE, vale, de Zapateiro. Van a seguir así hasta que, obviamente, pois van a seguir facendo, pois, visibilizando, vale, que seguramente o que hai que esperar é a ver que pasa, vale. As asendas de Xulio Martínez conteñen anotación sobre a liberación de presos venezoláns e a repatriación del mundo. O xuíz do caso Plus Ultra retrasa a comparecencia de Zapateiro o 17 e 18 de xulio. O goberno segue confiando na presunción de inocencia do expresidente, mentre os socios piden total transparencia. Pois non é, obviamente, sempre que salpicase un escándalo, o mellor é mostrar transparencia, vale, se non hai nada que ocultar, e obviamente pois todo ao final saerá a luz, e todo isto se mirará, vale. O xuez Calama pospón a declaración do Zapateiro. Bueno, isto xa miramos. A policía solicitará un joyeiro unha valoración inicial das joyas da Caixa Forte do exdirixente, e pouco máis, vale. Como prensa nacional, nada que non hubiéramos dito onte. Vamos a prensa Galicia e máis do mesmo onte. O PP vota en contra do texto para transferir a AP9 a Galicia, pero non logra frenalo. Pois obviamente el ten unha serie de amigos que se están beneficiando de ser propietarios da
a P9 obviamente non van a votar en contra dos seus amigos, vale. A folga do metal crea problemas de tráfico en A Coruña, Santiago e Ferrol. O pacto para transferir a AP9 Asunta sigue siendo a día de hoxe papel mollado. Bueno, o da AP9 aparte é increíble pois que se este falando, vale, de cambio de titularidade e todo isto, non se este falando da corrupción que é impoñer este contrato durante 40 anos a unha empresa, vale, que este cobrando unha empresa privada 40 anos polas autopistas, sendo a autopista AP9 de Vigo-Coruña a máis lunga, vale, a máis cara de todas, o sea, a máis cara de toda España, creo. Os acordos de Abraham queren gobernar o mundo ou é solo Trump? Tema do día do Sáhara Occidental. Nova presión estadounidense sobre o Oriente Medio volve a colocar o Sáhara Occidental dentro dun tableiro xeopolítico onde Marrocos, Israel e Washington han conectado seguridade, diplomacia e recoñecemento territorial por Victoria G. Corera. Cada vez resulta máis difícil entender o conflicto do Sáhara Occidental únicamente como un problema de descolonización pendente entre Marrocos e o pobo saharaui, o que durante décadas apareceu ante boa parte do mundo como unha cuestión ligada a Nacións Unidas, o dereito internacional do referéndum de autodeterminación prometido en 1991, forma hoxe parte dunha arquitectura geopolítica moito máis amplia dende Washington. Israel e as novas alianzas regionais desempeñan un papel central. A cuestión volve a facerse visible despois de que Donald Trump haya volto a situar os chamados acordos de Abraham no centro da súa estrategia para o Oriente Medio, plantexando incluso que o recoñecemento e a normalización con Israel se convertan en condición para cerrar conflitos regionais e reforzar o novo equilibrio impulsado por Estados Unidos no mundo árabe. Bueno, pois o que ten que pasar en Estados Unidos obviamente é unhas eleccións, a xente ten que coller cabeza, vale, e votar como ten que votar, porque estamos mirando pois os estragos que están a facer na comunidade internacional, pois a xente que decidiu colocar aí a Donald Trump, vale, porque Donald Trump non está mirando pola xente que votou, Donald Trump está mirando por Donald Trump, vale. O Senado de Carolina do Sur rechaza o chamado de Trump a redibuxar o mapa do Congreso para as eleccións de mitad na segunda volta de Texas. Paxton apunta a derrotar a Cornyn por a nominación do Senado coa axuda de Trump. Morte reportada despois de que o tanque implosiona na fábrica de pulpa e papel de Washington. O progreso do acordo con Irán é turbio despois de que o exército estadounidense di que levou a cabo ataques de autodefensa. Vale, vamos con feminicidios, vale, violencia de xénero. Como se explica que a violencia de xénero si sexa perseguible de oficio en España e delitos sexuales como a violación non o sexan. A Fiscalía Especializada Susana Gisbert fala claro, moita xente non sabe que os delitos sexuais non se poden perseguir se non hai denuncia. Eso non ten porque ser así. A lei do solo si é si non recolleu esta reclamación a pesar do que indica o Convenio de Estambul. Non te perdas o análisis na mesa de actualidade do noso podcast Cassandra News, episodio 1. Hoy en nuestro derecho a pronunciar. Esto no tiene por qué. Mucha gente no sabe, desconoce aún que los delitos sexuales no se pueden perseguir si no hay denuncia. Esto no tiene por qué ser así porque de hecho el Convenio de Estambul, ese convenio ratificado por España, que ha inspirado tanta legislación, dice dos cosas muy importantes al respecto. Que no se puede hacer depender todo de la denuncia de la víctima y en segundo lugar que se instará a los testigos, personas ajenas al hecho, terceras personas, a que denuncien y a esa denuncia le da validez. Cuando hoy en nuestro derecho, si una tercera persona denuncia que una mujer en pleno uso de sus facultades ha sido violada y que lo ha visto, no tiene ninguna trascendencia. Mucha gente no sabe, desconoce aún que los delitos sexuales no se pueden perseguir si no hay denuncia. Esto no tiene por qué ser así porque de hecho el Convenio de Estambul, ese convenio ratificado por España, que ha inspirado tanta legislación, dice dos cosas muy importantes al respecto. Que no se puede hacer depender todo de la denuncia de la víctima y en segundo lugar que se instará a los testigos, personas ajenas al hecho, terceras personas, a que denuncien y a esa denuncia le da validez. Cuando hoy en nuestro derecho, si una tercera persona denuncia que una mujer en pleno uso de sus facultades ha sido violada y que lo ha visto, no tiene ninguna trascendencia.
Vale, pois nunca está de máis bueno, reproducir este tipo de contidos, vale, que nos exponen dentro do podcast de Cassandra News, porque mostran a realidade das mulleres no día a día, vale. Obviamente hai unha serie de cultura pois que non quere mezclarse, que non quere, bueno, involucrarse neste tipo de cousas, vale. Incluso pensan pois que están por riba de todo isto, pero mentras todo isto pasa, pois hai mulleres que van a ir morrendo, vale, que van a ir morrendo a mans das súas parellas e precisamente pois por non darlle a importancia que de verdad ten este tipo de cousas, vale. Por eso, pois obviamente a importancia de recalcar pois todos os días a importancia de involucrarse coa violencia de xénero, vale. A Unidade de Víctimas do Defensor do Pobo analiza 317 expedientes de víctimas de abusos sexuais da Igrexa Católica. Esta vía de reparación entrou en funcionamento o 15 de abril de 2026. Condena pactada en Ávila de 2 anos de cárcel por agresións sexuais a un menor da súa familia dende que a nena tiña 15 anos. O acordo de conformidade supón a reducción significativa da pena. Condenado por agredir sexualmente durante anos a súa filla, dende que a nena tiña 6 anos ata os 12. Pois aquí podemos mirar como durante 6 anos violou a súa filla, vale? Obviamente, pois unha cousa increíble que pase da man da outra, vale? O maltrato, a violencia, a violación, vale, sexual, a violencia sexual contra unha nena pequena, contra a súa propia filla, vale, eso pois indica pois que hai moita xente que a día doce non ten moi claros os certos valores, vale, como digo eu, pois calquer tonto pode ter un fillo, eso é unha realidade, e precisamente eso é un indicativo de que non hai moita xente, vale, que obviamente este involucrándose de verdade co que realmente pasa, vale? O raro non é sinalar pois as persoas que estamos todos os días facendo este tipo de contidos, vale? Este tipo de contidos que mostran unha parte de realidade que non é tan divertida, que obviamente choca, vale? Co noso día a día, precisamente porque a sociedade manipúlanos, vale? Estamos diseñados, criados, violentamente educados, vale? Exerceron violencia cultural contra nós dunha forma na que pensamos pois que no día a día non hai que involucrarse con este tipo de políticas. Eso obviamente ten unha serie de consecuencias, e esas consecuencias son pois que este tipo de cousas non importan, vale? Non importan e precisamente se tende a sinalar e a ridiculizar a persoa ou as persoas que tendemos a crear este tipo de contidos antes que a calquera pois que non faga absolutamente nada, vale? Por lo tanto, criticar dende pois o non sei, hai que ter un pouquiño de conciencia, vale? E nada, darnos conta de que estamos vivindo o noso día a día, vale? Moitas veces, precisamente por non involucrarnos neste tipo de contidos, por non expoñelos, por non alarmarnos, por non ser o tema de conversación, vale? Diario, por non ser o tema de conversación normal, moitas veces pois convivimos con xente que precisamente fai estas cousas, vale? Se durante 6 anos, para empezar, tivo unha filla, vale? Esa filla, pois, violouna durante 6 anos seguidos, vale? Supoño que convivindo, vamos a leer a noticia porque isto de verdad que é escandaloso, convivindo supoño que na mesma. O acusado aproveitaba o seu tempo a solas coa menor para sometela a un continuado abuso sexual. Condenado a 10 anos de cárcel por abusar da súa sobriña cando tiña 9 anos. Este é outro, vale? Este é outro caso relacionado. Ainda que esta noticia do 21, vale? Pero bueno, non quita de que obviamente isto haya pasado. A Audiencia Provincial de Cádiz en Ceuta ha condenado a un home a 5 anos e 3 meses de prisión por agredir sexualmente durante anos a súa filla dende que tiña 6 hasta os 12. Vale, aquí eu quero recalcar, a min hai algo que me chama, vale? Non é un titular máis, non é un contido máis que estamos lendo. Aquí estamos lendo que por violar durante 6 anos a súa propia filla, unha menor, vai estar condenado a cárcel durante 5 anos e 3 meses. O sea, a condea é ridícula. A condea é ridícula. A verdade é que é increíble como poden dunha cousa que se trata precisamente de sentenciar a vida privada desta persoa, vale? Porque esta persoa nunca vai poder ser a mesma que houbera sido se non sufrir esta violencia sexual, vai ter secuelas psicolóxicas, por suposto, e o que hai que ter en conta
precisamente eso, vale? Que obviamente a condea debe ser pois tan grave, vale? O condeado aproveitaba cando se quedaba solo no seu domicilio coa súa filla para, con menosprecio e da indemnidade sexual da menor, realizaba tocamentos, ademais de incurrir en outras prácticas sexuais entre os anos 2015 e 2021. O pai lle dicía a nena que non deixaría nada baixo ameazas, que non dixera nada baixo ameazas ou a cambio de diñeiro. Transcurridos 6 anos, a menor decidiu contalo a unha amiga e escribir as súas vivenzas á súa psicóloga. Ademais, a pena de prisión, a resolución judicial inclúe a prohibición de aproximarse a menos de 100 metros da víctima durante 8 anos e unha liberdade vigilada de 5 anos. Igualmente, deberá abonar 15.000 euros en concepto de indemnización polos danos causados a súa filla que sufriu graves perxuizos psicolóxicos. En vez de estar de por vida ingresado, vale, baixo tutela, porque esta persoa ten un problema, ten unha enfermidade mental e obviamente o que hai que facer é tutelalo, como se di, estar en riba del, vale, precisamente, por suposto ten que pasar pois moito tempo na cárcere, vale? Porque obviamente pois ten que repercutir. O que vai pasar vai ser que vai pasar 5 anos na cárcere, ten unha orden de alonsamento de 8 anos, polo tanto, cando saia vai estar 3 anos que ten que manter esa orden de alonsamento. Despois, el pode acercarse todo o que lle dé a gana a esta nena, vale? Polo tanto, é unha falta de respeto. Como se explica que a violencia de xénero si sea perseguible de oficio en España e delitos sexuales como a violación non o sesan? A fiscal especializada, bueno, isto é o que xa miramos, vale? E volven a reiteralo precisamente para que fagamos, para que nos fixemos, vale? Para que escoitemos o contido que de verdade hai que escoitar. Estudios sobre mulleres con discapacidade a consecuencia do impacto directo da violencia machista. Máis da mitade arrastran secuelas físicas, psicolóxicas, sensoriales ou intelectuales. Pois obviamente non deixa nin indiferente sufrir este tipo de violencia, vale? Este tipo de maltrato, pois tenden a menospreciar as súas capacidades durante anos, vale? Tenden a maltratalas psicolóxicamente e obviamente estas persoas acaban sendo víctimas e acaban tendo unha serie de secuelas, unha serie de traumas que provocan precisamente estos, vale? O problema de todo isto, pois ven sendo pois que sempre se lle bota a culpa pois a víctima, vale? Pois ela, sobre todo por parte do maltratador, botarlle a culpa a víctima, é que ti non faz isto ben, é que ti non faz isto ben, tens que facer isto así, tens que facer isto así para que tal, cando en realidade pois o que xenera violencia vai seguir xenerando a violencia, vale? Por lo tanto, pois sempre son é unha forma de victimizar a víctima e de lavarse as mans pois o maltratador, vale? O dramaturgo Ramón Paso detido por unha agresión sexual a unha nena de 15 anos en plena calle en Madrid. Sinceramente é unha vergonha, vale? Isto é que a unha nena de 15 anos, que se lle pode pasar a unha persoa para ir pola calle, para tal? Estamos vivindo nun mundo no que vivimos rodeado desta serie de actos, no que vivimos rodeado desta serie de persoas, vale? Que para colmo o que está mal, o que non está ben visto, sempre vai ser pois todo aquel que visibilice toda esta violencia, todo aquel que faga un pequeno esforzo en visibilizar pois a violencia e mostrar o camiño que temos que recorrer, vale? Mentras todo isto pasa, a xente sigue exercendo violencia, as mulleres siguen morrendo e as persoas siguen pensando pois que o raro non é o que decide vivir a súa vida mostrando ou sin involucrarse coa sociedade en certa maneira, sen poder denunciar isto que está pasando, senón que o que ven normal é precisamente non involucrarse, vale? Pasar de todo, os problemas non van conmigo, etcétera, etcétera, vale? Sigue a investigación en París a máis de 100 centros por agresión sexual e violencia contra menores de 3 a 5 anos. A magnitude de casos golpea de cheo o sistema infantil. Os feitos se denuncian no comedor, o recreo, a sexta e os extraescolares. O Comité de Crisis de Igualdade analiza 8 feminicidios, o 90% dos agresores e víctimas son españois. En 7 de cada 10 casos non houbo denuncias. O Ministerio creará un instrumento
para facer un seguimento das recomendacións do comité. Os suíces que deixan libres os maltratadores deberían ser condeados se asesinan a unha muller. A muller en risco extremo a que un suíz de Zaragoza negou protección, vive encerrada por medio que a súa parella lle as. Que faz se o teu agresor está frente a ti, sentado na butaca do hospital, vigilándote día e noite, despois de haberte perforado o globo ocular? Miguel Ángel de Punto está acusado de maltrato habitual e graves lesións, entre elas perforar o ollo da súa parella. Cando ela pudo sinalalo ante o médico, fuxiu do hospital para non ser detido. Pois isto coacción, vale? É unha barbaridade, sinceramente. É que non hai palabras para describir os feitos, simplemente se trata de describilos e ser consecuentes, vale? Estamos vivindo neste mundo, vale? Despois queren pintarnos pois que existe unha inteligencia colectiva cando en realidad non é así, vale? O que existe é violencia colectiva, vale? A violencia colectiva non implica inteligencia, senón pois a buscar diferentes formas de exercer violencia, como violencia intentar impoñela como tal, vale? Convivir con ela, impoñerse a través dela, e eso solo mostra unha sociedade inculta e ignorante que non é capaz de desprenderse destes hábitos e o que intenta é gañar por riba de todo intentando levar a razón, vale? Precisamente por eso, polo que vivimos nunha sociedade repleta de violencia cultural, vale? O gran exemplo deste é precisamente pois que todos estes grandes partidos que son famosos entre a esquerda por precisamente esparcir violencia, violencia verbal, esparcir este tipo de violencia psicolóxica sobre a población, violencia e odio, pois son os que están gañando, vale? Por lo tanto, o que están creando, o que se está creando, o que forma parte, o que gaña a batalla cultural, vale? Cultural non, a batalla de violencia contra a inteligencia, é precisamente que se está impoñendo unha violencia colectiva, a unha inteligencia colectiva, vale? Se está priorizando xenerar violencia, se está avalando xenerar violencia, se está vendendo que está ben xenerar violencia contra os demais, que isto está ben visto e obviamente pois gaña a violencia colectiva a inteligencia colectiva. Por lo tanto, hai moitas máis persoas ignorantes, incultas, esa gran masa maleable, vale, de persoas neste territorio, vale, que permiten que isto pase, que non se involucran con política, que siguen deixando as institucións en mans de este tipo de mangantes, e obviamente o que se prioriza pois é esa masa maleable, esa masa manipulable, ignorante, inculta, vale, que é a que predomina polo general e é a que son maioría, vale, están totalmente pois fora de sí. Por lo tanto, se está gañando a violencia cultural contra a propia cultura, vale? Se está exercendo violencia contra a cultura, se está exercendo violencia contra os dereitos, se está exercendo violencia contra a ideoloxía, en cambio non se está gañando esa batalla intelectual, vale? Por lo tanto, estamos vivindo un propio retroceso en isto. Xa levo avisando anos, pero máis levo reiterando dende que empecé o canal, vale? Por eso me parece tan importante non blanquear esta parte da sociedade vendendo pois que hai unha xente que son vulnerables, etcétera, etcétera, e que chamar as cousas como son por o seu nome, precisamente nesta búsqueda da verdade absoluta, vale? Vamos a mirar a prensa de Palestina, vale? Porque non a miramos, pasamos dela de largo e hoxe, bueno, pois vai ser pois a última sección, vale? Sempre deixamos este oquiño para violencia de xénero, pero despois volvemos a repasarlo, non vos preocupedes, que volvemos a repasar despois, deixámolo para o final tamén, pois certas reflexións sobre violencia de xénero, vale? Israel ataca a policía civil para hundir a Gaza no caos total. Tel Aviv, informes de prensa hebreos han revelado unha estrategia israelí sistemática destinada a socavar a paz civil na franja de Gaza ou atacar as axencias civiles e policiales que intentan manter a cohesión en unha sociedade debilitada. O periodista Amir Hash dixo nun artículo no periódico hebreo Haaretz onte que a ocupación busca impulsar a sociedade palestina hacia un estado de caos total
o golpear as institucións que organizan a vida aos desplazados en tendas de campaña e centros superpoblados. Estes movimentos chegan en un momento no que os círculos internacionales están promovendo unha suposta calma, mentras que a realidade apunta a unha escalada silenciosa dirixida á estrutura social. Según os datos, a Policía de Gaza sigue exercendo as súas funcións de forza maior, xa que os seus membros traballan para combatir a delincuencia, regular os mercados e resolver os conflitos familiares exacerbados por a falta de privacidade e hacinamento. A pesar da destrucción generalizada, fontes de prensa confirmaron que as institucións gubernamentales civiles siguen traballando de maneira eficiente na persecución dos delincuentes e o seguimento da calidade dos alimentos disponibles. Sen embargo, Israel insiste na liquidación deste persoal civil que o Ministerio do Interior da Franja de Gaza interpreta como un claro desexo israelí de ocultar a lei e esparcir disturbios. A gravedade desta política se reflexa no sorprendente resultado registrado dende o chamado alto lume asumido o día 10 de outubro pasado, onde o plazo se convertiu nunha cobertura para as operacións de liquidación que afectaron os cadros de servicios. Informes documentaron a morte de 42 policías durante este período. O último dos cales foi 5 membros que se levantaron o sábado pasado en ataques directos. Entre os mártires se encontraban Hani al-Makdoum e Rami al-Hinawi, que morreron cun neno menor de 15 anos, o que reflexa a aleatoriedade e o derramamento de sangue dos ataques israelíes. No contexto do análisis das cifras, xurxe unha enorme brecha entre o discurso político internacional e a realidade sobre o terreno de Gaza. Dende o número de víctimas durante o período da suposta tregua aumentou en 890 mártires e máis de 2.600 feridos. Bueno, o que podemos ver é precisamente eso, vale? Israel utilizou este alto lume, vale? Imposto que casi, pois, que chegou a un acordo con Estados Unidos precisamente por este gran revuelo social que estaba tendo estas accións por parte de Israel. Isto tivo unha serie de consecuencias, vale? E eles por detrás, pois todo este tempo non houbo como tal un alto lumen, senón que foi todo o contrario, vale? De feito, aquí están os reporteiros de guerra, vale? Que están a pé de calle, o que están dicindo é precisamente todo o contrario, que está habendo, pois está empezando unha escalada bélica outra vez, unha escalada silenciosa, precisamente diseñada para seguir exercendo violencia contra o pobo de Palestina a costa de toda esa prensa internacional, vale? O bo, pois, é que temos, pois, podemos acceder á prensa de Palestina, perdón, e acceder, pois, de primeira man á realidade dos palestinos, vale? De ali. Esa é a realidade do que está pasando agora. E, obviamente, pois, é algo que se ven denunciando, non houbo un alto lume, non houbo, pois, nada deso era verdade, vale, do que dicía. O presidente felicita ao noso pobo na patria, a diáspora, as nacións árabes e o Islam. 3 mártires e feridos con resultado do bombardeo israelí dun edificio residencial ao oeste da cidade. Netanyahu realiza unha chamada telefónica con Trump inmediatamente despois da reunión do Consello de Seguridade en Israel. O mundo está presenciando unha grave erosión do respecto ao dereito internacional. Eso é así, vale? Hai que actuar. Os países teñen membros da ONU, teñen que tomar medidas, impoñer sancións económicas e, obviamente, estes países non poden manter unha relación coa comunidade internacional normal, vale? Cos demais membros que sí que respetan este dereito internacional, vale? Obviamente, pois, teñen que acudir á lei porque isto é un delito e o que está pasando co pobo de Palestina é moi grave e hai que tomar medidas xa, vale? 7 mártires e feridos nos bombardeos israelíes da Franja de Gaza. Un xoven foi asesinado a tiros por as forzas de ocupación no campamento de Jenin. A masacre de Hamas, a masacre de Al-Maghazi, revela o desprecio da ocupación por os esforzos dos mediadores e o alto lume. E nada, pois hasta aquí, vale? Hasta aquí a prensa de Gaza. Nos levamos como tal eso, vale? De que obviamente pois está vendo unha serie de actos por detrás para seguir unha escalada do conflicto, vale? Non están respetando o alto lume, vale? E eso é o principio. Vale, nada, vamos a deixalo aquí por hoxe, vale? Mañán seguimos, vale?
Nada, recalcar eso, que da igual o que digan, vale, o importante involucrarse neste tipo de loitas. Este tipo de loitas cambian as cousas, vale, para ben. Este tipo de loitas non deixan o mundo como están a expensas de que alguén veña a solucionalo porque sí, mentras pois todos os demais están facendo calquera outra cousa, vale? Trátase de involucrarse, trátase de non mirar só por un mesmo, trátase de mirar polos achegados cercanos, pola sociedade no seu conxunto e obviamente por empatizar con toda esa violencia, con todas esas víctimas da violencia, vale? Eso é o principal, vale? O que nos temos que dar conta. O que queira ridiculizalo, o que queira facer pensar pois que non é tan bo, as cousas que teñan, pois obviamente di máis del que da persoa que está facendo todo o que está na súa man, vale? Para axudar. Por lo tanto, sempre hai que mirar, eu estou cansado de dicilo, vale? Hai que vivir a vida de cada un, vale? Cada un ten que vivir a súa vida, ten que buscar o seu propio camiño, se trata precisamente de eso, vale? De non vivir a vida de outra persoa, vale? De vivir a vida dun mesmo, de vivir sen mirar pro do lado, pero sempre sen mirar polo do lado, sen envexa, obviamente, pero vivir axudando os demais, vale? Axudando os demais, involucrándose con todo isto. Involucrarse nas violencias, na violencia de xénero é unha das grandes dos grandes retos que ten a sociedade actual, así como obviamente pois crear unha inteligencia colectiva, vale? E destruir esta violencia colectiva que intenta reemplazar isto, vale? Pois todo o demais simplemente é xente que non aprecia, que non vai ter respeto. Todo aquilo que non se base no respeto sabemos pois que non é que di máis da persoa que está faltando o respeto, vale? Estou cansado de dicilo, que da outra, vale? Precisamente hai que vivir a vida dun sen mirar por os demais. E nada, involucrarse en eso, vale? Educar os nenos desde pequenos cambia as cousas, e hai que ter eso en conta, vale? Cambia as cousas, educalos, pode eliminar moitísima violencia, eso é o que hai que ter. Nada, que pasedes unha boa noite, vale? E nos vemos mañá.